bote, ao bote, ao bote. Linguicida, o que non bote. Pola contra de atrás, veña a votar, veña. Vinda que se molle, o galego non me colle. Non renunciaremos a nosa lingua. Non renunciaremos a nosa lingua. Pero como dicía Roberto Vidal Bolaño, falo galego, escribo un galego. Por que a miña lingua? Por que a nosa lingua? O Corte Inglés, compra CDs, falaban unha lengua moi extraña que eu non sei. Dicía onte o presidente da Xunta que queremos patrimonializar a lingua. Señor presidente da Xunta, patrimonialice vostede a lingua un pouquiño, iso é o que lle pedimos. Un goberno galego que debería promocionar e proxectar a lingua propia da Galiza, mas que en lugar diso fai xustamente o contrario, levando adiante medidas que só afondan nos retrocesos que o galego está a sofrir. É inadmisible que se nos prohíba por decreto impartir en galego as materias de matemáticas, de tecnoloxía e de física e química. Xa morreu Franco, xa está enterrado. Xa non debas porque se giro seu mandato. Vai Rosalía, vai Castelao. Xente tu par de juegos que se lembra xa. Sigo soñando en non ter que levantarme cada día pensando como contrarrestar o proceso cordial de eutanasia harmónica no que a cada descoido lle desconectan un tubo máis ao meu dereito a vivir en galego. Cantarte, Galicia, teus dulces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte, Galicia, na lingua galega, consola dos males, alivio das penas. Desde o colectivo de profesorado Celga queremos denunciar a precaria situación a que nos somete a Secretaría Xeral de Política Lingüística. Levamos anos traballando sen dereitos laborais básicos. Xa morreu Franco, xa está enterrado. Xa non temos por que xergir o seu mandato. Vai Rosalía, vai Castelao. Xente cun par de juegos que se lembra xa. Ninguén se lembra xa. Se nos obliga a depender da lengua de Castela e non a Castela da nosa. Como dicía ese enorme dramaturgo que festexamos este ano, Roberto Vidal Bolaño, cando lle preguntaban: e por que falas galego? E por que escribes en galego? El dicía: é a miña lingua, e simplemente sucede. Así continuamos nós, é a nosa lingua, simplemente o que queremos, o que demandamos é non sermos estranxeiros na nosa propia patria. Dicía o poeta Allen Ginsberg que moita xente pequena, facendo cousas pequenas, pode transformar o mundo. Sabémolo ben desde a plataforma Queremos Galego. E sabemos que a pesar de que a listaxe de ataques contra o noso idioma é longo, tamén hai elementos para a esperanza. Mantemos a tensión mobilizadora. En Galiza, nos últimos anos, respirade fondo e sacade peito. En Galiza, nos últimos anos, producíronse as maiores manifestacións de Europa e até onde sabemos do mundo en defensa dunha lingua. Este pobo non está derrotado. Este pobo ten moito para dicir. Por el triunfo de la normalización.